eran eles? Serei eu? Non o sei. Quero un mellor amigo. Un enemigo. Ser feliz con eles. Sufrir. Gañar. Perder. Intento topar todo isto. Pero a búsqueda é longa. De súpeto, daste conta. Quero vivir. E ser libre. Ir e volver. Quero ser eu. Eu mesmo. Álvaro Cunqueiro dixo unha vez: e boteime a andar. Eu mesmo foguei os camiños que me levaban lonxe, máis aló dos bosques, pola beira do mar, polo mar mesmo. Aínda que non o semelle ás veces, hai un lugar para cada un de nós. Este é o meu, o mar, o meu mellor amigo, o meu peor enemigo. Aquí remata a miña búsqueda. Agora comeza a miña historia.